A elite galega do remo darase cita este sábado no Peirao de Cabo de Cruz coa celebración da sexta bandeira de traíñas que forma parte da Liga Galega. Por primeira vez disputarase tamén a bandeira galega de traíñas feminina Rianxeira, que dará comezo ás 5:30 da tarde. Son seis equipos, saldrán 3 equipos e logo se lanzarán outros 3 ao minuto, 2 minutos de salir esa tanda, un pouco para pois non alongar moito o tempo da realización da regata. E logo comenzará, cando acaben esta bandeira, comenzará a sexta bandeira de traíñas Marina Cabo de Cruz, Concello de Boiro. Esta xa é a sexta edición, desde que temos equipo, un segundo equipo en plantilla senior, pois tamén celebramos e estamos na Liga Galega e volvemos a celebrar esta regata. Os representantes das entidades patrocinadoras Marina Cabo de Cruz e Gealsa Rianxeira asistiron ao acto de presentación das regatas para ratificar o seu apoio ao club que leva anos poñendo o nome de Cabo no mapa do Cantábrico Noroeste. Para o Club Náutico Boiro Marina Cabo de Cruz é todo un orgullo estar co Club de Remo de Cabo de Cruz, a entidade máis importante de Galicia do que é o remo. Creemos que todo que sen deportes náuticos que se fagan do noso concello e que nos den a conocer, eu creo que é un acicate para darnos a promocionar, non? Cando Cabo nos plantexou poder colaborar con esta bandeira, non dudamos. Nós, dentro do programa de RSC, temos a nosa línea de colaboración social. Unha dos traballos que facemos é a prol da igualdade tamén no deporte. Entón, entendemos que o deporte feminino temos que darlle un pequeno avance, porque, sobre todo, deportes minoritarios, como o remo, non estaba tan representado. Dende o Concello animaron aos cidadáns a acudir ás regatas para arroupar as traíñas locais, sempre respetando os protocolos de seguridade que regulan os eventos deportivos. Eu queria transmitir a xente que poida vir ao Peirao, que se acerque ao Peirao, que o faga, pois que as máximas garantías de seguridade, todos con mascarilla, evidentemente pois as autoridades de seguridade pois serán as encargadas de controlar o aforo para que non se nos vaya isto das mans.